2017 adicouse o Día das Letras Galegas a Carlos Casares, escritor que entrou na Real Academia Galega no ano 1978. Carlos Casares naceu en Ourense e escribiu moitas obras de literatura infantil, entre elas A Galiña Azul, que gañou o primeiro premio dun concurso de contos. Nós, os alumnos de sexto, imos representar a adaptación que fixemos doutra das súas obras titulada As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Esperamos que Esta historia ten lugar na horta dunha casa, na que un día sucedeu algo moi extraño, pois apareceron unhas laranxas tan grandes como mellóns. Xa veredes, prestade moita atención.
laranxas. Aquí non hai laranxas. As películas de pureza non se poden coller que sobra. Non estourou máis que unha, digo eu. Se estourou unha é porque poden estourar todas. Outro, Anxa. Vou ver que color ten. É azul. Quero tortilla! A ver se preparas unha tortilla para este home. E para nós tamén. Allá va pero ovo. Que o baten a modiño, por favor. Que falou así? Moito heladitas. Eu non fui, foi o ovo. Quero tortilla. Logo hai que bater o ovo con moito cuidado. Nunca nesta casa se baten os ovos sen concentración. A veredadita se te a poner a cara verde. Seguro que é coa fame. Os fametos adoitan ter a cara verde. Pero só se lle puxo verde unha menxela. Entón somente se trata de a fame. Ai, Anxa, apura que o toneladitas está se lle poñendo verde. Un anaco de cara por mor de fame. Se non toda presa acabará por verdecer en serio. Que agarde un pouco, que despois de todo, algo máis de verde non lle acaba coa fermosura natural. E vostede, a parte da escopeta, non lle vai